que trasladarnos todos los que estamos aquí, yo creo que todas las vecinas y los vecinos de Barco, a consternación por lo sucedido. É certo que non temos ainda información suficiente para poder decir que pasou exactamente. Os voceiros do Concello do Barco, e estou eu trasladando o acordo que acabamos de ter, xa estivemos falando onte pola noite do que íamos a facer. Onte decidimos que hoxe teríamos esta concentración para manifestar a nosa repulsa como Concello no nome de todos os cidadáns, de todas as veciñas e de todos os veciños por este feito tan dramático que tivemos que pasar onte. Evidentemente, hoxe acabamos de ter unha reunión de voceiros, decidimos ter esta concentración, manter esta concentración, vamos a ter agora un minuto de silencio. En canto teñamos información suficiente que nos permita coñecer exactamente ou polo menos de forma máis aproximada e máis veraz que sucedeu onte, nos volveremos a reunir os portavoces, os voceiros, para tomar as decisións que consideremos oportunas, tendo en conta ademais que estamos nuns días en que estamos, é certo que non hai festas como tales, pero sí é certo que hai actividades musicais e demais, e polo tanto poderían facer que foran incompatibles determinadas actividades ca situación de luto, ca situación de dolor e sobre todo ca situación de solidaridade con esta muller.